Non ves que hasta cando corro non perdo tempo? Cheguei tarde? Eu sí que non. Moi boa tarde, desteguidas señoras e señores, e benvidos a esta Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Economía correspondente ao día de hoxe. A verdade é que para mí é unha honra poder presidila por primeira vez. Por lo tanto, dito isto, damos a orde do día correspondente que teñen vostede o seu poder, empezando polo primeiro punto, que é a acta anterior correspondente á ordinaria do 12 de diciembre de 2018. Algo que alegar a acta, señoras e señores diputados? Non? Pois por unanimidade, señor secretario. Punto número 2 é un escrito, unha dación de contas, perdón, do cambio de representación do Grupo Socialista na Comisión. Fai falta que a lea? Non? Pero en todo caso, se non fai falta que a lea, porque teñen vostede o seu poder, vou dar conta porque hoxe se me fixo chegar un escrito que ven con este punto, ou a conto con este punto, un escrito do anterior presidente desta comisión de Contas e de Facenda, que di o seguinte para todos vostedes e que se faga público. Dirixo-me a vostedes a través deste formato, saen desuso nos novos tempos porque por causas alleas e contrarias á miña vontade non me foi posible despedirme en persoa e deixarlles constancia do meu agradecemento polo seu labor, comportamento e comprensión ao longo destes 3 anos e medio nos que tiven a honra de presidir esta comisión. Foi unha experiencia nova para min que procurei desempeñar seguindo o meu deber e o meu saber, entender con lealdade a esta institución e os intereses da provincia. Xunto co meu agradecemento, quero pedirlle disculpas por os erros e faltas cometidos que seguro foron máis dos agardados e contados por a miña parte. Agradecementos e petición de disculpas que quero facer extensible ao persoal desta casa que co seu traballo fixo que as reunións da comisión se desenvolvesen con absoluta normalidade. Só me resta dicirlles que quedo ao seu dispor no que lle sexa de utilidade para transitar nos camiños da vida nos que agardo que nos sigamos atopando. Despídome con afectuoso saúdo, Francisco José Fraga Cibeira, que se fixera chegar. Este punto non se vota porque é unha dación de conta, non sei, señor secretario. Pasamos ao tercer punto, que proposta de delegación da presidencia da Comisión no deputado delegado de Facenda. É unha proposta que teñen vostedes no seu poder. Non fai falta lela, non? Moi ben, como é unha proposta, en todo caso hai que votala, non? Alguén ten que dicir algo ao respecto? Non? Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Pasamos ao punto número 4, que é modificación das bases de execución do orzamento en materia de indemnizacións aos empregados públicos por razón de servizo. Creo que ten unha documentación amplamente explicado, en todo caso a modificación da base 69 de execución dos presupostos. Se necesita algunha aclaración, señoras e señores diputados? Non se necesita aclaración. Entonces, votamos a modificación da base de execución do orzamento. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas grazas. Punto número 5, moción do BNG de apoio ao comercio local e de proximidade. Señor portavoz, quer dicir vostede algo? Sí, moitas grazas, señor presidente. Benvido. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, non vou a estenderme moito na exposición de motivos. Nós presentamos esta moción porque o comercio local e de proximidade non existe, xa leva anos atravesando unha situación crítica. Entonces, seguramente no pleno nos pararemos máis devagar. Nós o que solicitamos son 2 acordos. O primeiro, que implica esta Diputación, no que pedimos que se aprobe unha línea de subvencións para o comercio local e de proximidade, así como para o impulso e recuperación das feiras e mercados tradicionais, co objetivo de incentivar a compra de produtos locais e galegos con promoción da etiquetaxe en lingua galega e a promoción alternativa e ecolóxica. En segundo lugar,
con arranxo ao artigo 31.4 do Estatuto de Autonomía de Galiza, corresponde ao noso país a competencia exclusiva en materia de comercio interior. Por tal motivo, a Diputación Provincial de Ourense insta ao Parlamento Galego a que inicie a tramitación dunha nova lei de horarios comerciais que permita superar a actual Lei 1/2013 de 13 de febreiro de horarios comerciais de Galicia por ser lesiva para os intereses do pequeno e mediano comercio, do comercio local e de proximidade, ao non permitir de facto poder conciliar a vida laboral e familiar ao ter que competir cas grandes superficies. Isto é o que solicitamos nesta moción e alargamos o tempo máximo que podemos. Moi ben, algunha aclaración por parte das señoras e señores diputados aquí, nesta comisión? Non? Pois entonces pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Reserva de voto ou abstencións? Moitas grazas. Mocións de urxencia non me constan. Señor secretario, señora interventora. Non me consta. Entonces pasamos ao punto número 7. Rogos e preguntas. Algúna intervención en rogos e preguntas? Señoras e señores diputados, moitas grazas pola atención e escuta.